O novo plan de normalización lingüística chega ao Parlamento e faino con polémica. O BNG non participou na reunión co resto de grupos políticos que se mostraron abertos a chegar a acordos. Tendas de luxo de todo o mundo están deseñadas desde Narón. A empresa Cándido Hermida comezou facendo mobles á man e converteuse nun referente de prestixio a nivel internacional. Hoxe entramos nas súas instalacións para ver o segredo do seu éxito. Esta noite a Coruña estará pendente dunha superestrela. Centos de persoas agardan xa ás portas do Coliseum para asistir ao concerto de Aitana dentro da súa xira Cuarto Azul. Un show de máis de 2 horas en que a artista interpretará grandes éxitos da súa discografía, entre eles o máis sonado estes días, Superestrella. O Museo do Gaiás acolle a exposición internacional Voces do Pacífico, Innovación e Tradición, que permite ver por primeira vez en Galicia unha selección de máis de 200 obxetos da colección do British Museum. Unha mostra que abarca a diversidade de culturas ancestrais unidas polo Pacífico. Boas noites, comezamos. Novo atraso na finalización da autovía entre Lugo e Santiago. O Goberno acaba de modificar por terceira vez o contrato das obras con novos enlaces en Palas e Melide. Falamos dunha infraestrutura que tiña que estar rematada hai 16 anos. Sobre o terreo as máquinas traballan, lento pero traballan. Veo las rotondas y tal, uno va viendo más o menos cuánto falta, yo creo que todavía falta, Aguantarse, non quedou outra. Nos despachos a tensión política polas infraestructuras do Estado non para de medrar. O Ministerio de Transportes esquiva dar datas para abrir o último treito da autovía Santiago-Lugo. Silencio en Madrid que alporiza a veciños e empresarios. Parece que o están alargando hasta o ano. O ano que hai eleccións me imagino que o farán posible xa. O malestar do interior salta tamén ao eixo atlántico. O debate céntrase agora nun traspaso da AP9 que dinamitou todo o consenso no Parlamento galego. As acusacións de estafa e traizón voan máis ca nunca entre a Xunta, o Goberno Central e a oposición en Galicia. Queremos una transferencia, por supuesto, pero libre de cargas, libre de hipotecas ou futuras hipotecas que lastren a economía dos galegos. Por lo tanto, repito, mañá o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista veremos se vota o mesmo que foi aprobado por unanimidade no Parlamento galego. PSOE e BNG defenden o texto xa aprobado e acusan o PP de boicotear un logro histórico para Galicia por puros intereses electorais. Mentres, desde Madrid, o ministro de Facenda advirte a Xunta de que se quere a competencia debe asumir o seu custo. Inditex financiará a apertura de rutas aéreas desde a Coruña a Lisboa, París, Londres e Istambul. A multinacional téxtil asinou un acordo co Consorcio de Turismo e Congresos da cidade para apoiar a proxección exterior. Achegará 1,5 millón de euros para reforzar as conexións aéreas existentes e crear outras novas. No punto de mira, a eclipse de agosto, a regata de grandes veleiros e as exposicións da Fundación Marta Ortega. Moitas das tendas de luxo que hai no mundo están deseñadas en Narón. Hoxe visitamos a empresa Cándido Hermida, que comezou medrando da man de Zara e agora fai o mobiliario e interiorismo para as marcas internacionais máis prestixiosas. A orixe de Cándido Hermida é unha pequena ebanistería cuxa historia mudou cando Inditex lle encargou uns mostradores. Agora teñen sedes en Francia, Estados Unidos e Qatar e a intención de seguir medrando é proxectos en máis de 80 países. En Narón fan mobiliario e interiorismo para espazos comerciais, transatlánticos, yates ou hotéis de luxo en todo o mundo. Somos unha empresa formada por máis de 600 personas que, con esfuerzo, compromiso e ilusión, trabajamos cada día para seguir creciendo, innovando y generando valor. Alfonso Reda agradecelle a Cándido Hermida a súa colaboración na FP Dual para formar as novas xeracións no traballo da madeira e destaca que as firmas máis prestixiosas do mundo escollan unha empresa galega para vestir os seus proxectos. Podía ser calquera, podían pagar calquer sitio onde fixera un encargo, veñeno facer aquí. E, por lo tanto, eso fala moitísimo da Galicia calidade que isto supón tamén do ben que aquí se traballa e do mérito que teñen. Para impulsar a construción en madeira, Rueda lembra que a Xunta acaba de aprobar unha nova convocatoria de axudas dotada con 5 millóns de euros.
Repsol consegue unha axuda de 133 millóns de euros para producir hidróxeno verde na refinería da Coruña. O obxectivo é utilizar menos combustibles fósiles. Repsol pretende producir na Coruña máis de 60.000 toneladas de hidróxeno verde en 10 anos. A axuda do Ministerio está condicionada a que a empresa obteña a autorización ambiental no prazo de 2 anos. A proposta para un novo plan de normalización lingüística xa está no Parlamento. Os grupos poden facer agora as súas achegas. Esta mañá tiveron a súa primeira reunión á que non asistiu o BNG. Na mesa de traballo estaba hoxe o documento marco con máis de 700 propostas e con ideas de moitas institucións e organizacións da sociedade civil. Para o Grupo Socialista, o novo plan de normalización debe darlle unha prioridade clara ao galego. Isto para nós é prioritario. Se é unha lingua minorizada, que o é, ten que ter a protección e as vantaxes que se lle ten que dar a unha lingua minorizada. Desde o Grupo Mixto teñen claro que Ourense pode facer boas aportacións. Sabedes que a provincia de Ourense precisamente é un pouco como aquela aldea de Asteris, non? Donde está resistindo o galego según todos os estudios. O BNG non vai sentar nestas reunións. Insisten que Alfonso Rueda se reúna en solitario con Ana Pontón, mentres os populares lamentan esta postura que fai difícil sumar todas as forzas a prol do galego. Para ter unha reunión ao máis alto nivel no que se falen de propostas e non dunha cerimonia propagandística do Partido Popular cun pacto que non é tal e que trae medidas de rebaixas para o galego. Abertos a suxestións, abertos a acordos e tamén abertos, por que non, a que por fin o Grupo do Bloque Nacionalista Galego pois integre nestas xuntanzas, nestes diálogos. Nós temos a porta aberta. Veremos quen senta na próxima reunión de traballo, pero xa ten cita o martes que ven, 28 de xullo. Máis asuntos deste mércores. O xuízo do caso Kitchen chega ao final. Hoxe ca quenda pros informes das defensas. O abogado do exministro Fernández Díaz pediu a súa absolución. No hay absolutamente ningún elemento incriminatorio que permita la condena de don Jorge Fernández Díaz por ninguno de los delitos imputados. Don Jorge Fernández Díaz, como él mismo dijo, no ha tenido nunca ningún interés ni le ha preocupado nunca cuál es la información que pudiera tener el señor Bárcenas. A presidenta do PSOE, Cristina Narbona, admitiu no Senado que coñece a Leire Díez dende hai anos, pero negou ter unha relación persoal con ela e que para nada era a súa madriña no partido. Narbona compareceu na comisión de investigación do caso Coldo. Defendeu a José Luis Rodríguez Zapatero e asegurou que Pedro Sánchez xa asumiu a responsabilidade política por todos os casos de corrupción. Esa responsabilidad política ha sido asumida por el presidente del Gobierno. El presidente Zapatero ha dejado un enorme legado de su etapa de gobierno en la que yo tuve el honor de ser ministra. Sí. Por lo tanto, estamos hablando de alguien que claramente merece un enorme respeto. O Partido Popular pon en marcha a conta atrás para as eleccións. Alberto Núñez Feijóo pon a Sánchez como responsable de toda a corrupción e sinala que co PP no goberno haberá unha limpeza a fondo nas institucións. La zona cero está en la Moncloa. El señor X es el propio Sánchez y su ausencia total de estándares morales. Miren, todos los casos, y no falla, Sánchez es el nexo político corruptor. Por eso no será un relevo, será una limpieza a fondo. Se conocerá la verdad, se exigirán todas las responsabilidades, se reparará todo lo que se pueda. A cadea de incendios que afecta a España pola vaga de calor deixa polo de agora 120.000 hectáreas queimadas no que vai de ano, o dobre que só hai 2 semanas. Delas, a cuarta parte ardeu no da Mierla, en Guadalaxara, en 6 días activo. É un dos 3 novos incendios deste mércores que obrigaron a evacuar e confinar veciñanza en Barcelona, Huelva e no concello toledano de Almorox, en nivel 2. A máxima atención con todo segue posta no de la Mierla, en Guadalaxara, inda que en fase de estabilización segue ameazando con pasar ás provincias de Soria e Segovia. As autoridades son cautelosas á espera dos fortes ventos previstos o xoves, pero son optimistas. Quedan algunos flecos, pero está en fase de estabilización. Creemos que entre hoy y mañana, si lo podemos dar por estabilizado, ya será simple y llanamente mucha vigilancia. O 90% da superficie ardida, 32.000 hectáreas, pertence a montes públicos. Parte das 1.500 persoas evacuadas de 40 poboacións puideron regresar ao fogar. Ya teníamos ganas, Bueno, hay 5 días
y aún como mínimo nos tocará 2 o 3 días más. Lo sabemos por el viento y el calor. É o peor incendio na historia de Castela-A Mancha e con el ardeu a cuarta parte da superficie queimada no que vai de ano en toda España. O presidente do Goberno de visita na Mierla propón un pacto de Estado ante a emerxencia climática. Aplicar políticas de prevención, de concienciación, dedicar recursos económicos sostenidos a lo largo del año. A evolución é favorable no de Selas, no Alto Teixo, na mesma provincia, que afectou 2.600 hectáreas e só queda activo no Andévalo un dos 3 incendios que sufriu a provincia de Huelva nas últimas horas. Estamos agora no exterior. O xuízo contra Nicolás Maduro e a súa muller podería comezar en xuño de 2027, do ano que ven. Así se acordou na terceira vista preliminar no Tribunal de Nova York. Maduro foi trasladado con estritas medidas de seguridade desde o cárcere de Brooklyn. Enfróntase a acusacións de narcoterrorismo que poden supoñer cadea perpetua. A súa defensa presentou unha moción de inmunidade alegando que era xefe de Estado cando foi detido polos Estados Unidos. Os equipos de rescate no Río Miño localizaron o corpo sen vida do mozo de 23 anos que desaparecera o pasado domingo. Foron 4 días de operativo nos que participaron medios galegos e tamén portugueses. A vítima era un veciño luso que viran por última vez bañándose na desembocadura do río. O peche e evacuación da praia das Catedrais na tarde de onte debeuse ao temporal e non a unha excesiva afluencia de xente, como se apuntou inicialmente. Segundo confirmou a Consellería de Medio Ambiente, a praia desaloxouse por precaución. As fortes ondas provocaron que na zona máis estreita do areal se formaran longas ringleiras que chegaron a bloquear o paso dos visitantes. Ante o perigo da situación, desde a Consellería ordenouse evacuar a praia e pechar o acceso para evitar riscos. Faleceu un traballador no taller de mantemento de Renfe en Madrid. O home de 30 anos quedou atrapado baixo unha máquina de conservación de trens. Outros 2 compañeiros resultaron feridos. Renfe abriu xa unha investigación para aclarar como se produciu este accidente mortal. A base madrileña de Villaverde está destinada á reparación e revisión de trens. O Museo do Louvre, en París, reabriu hoxe a Galería Apolo, pero sen xoias, tras o roubo de hai 9 meses. As pezas que non foron roubadas, que aínda se conservan, non se exhibirán ata que non conten cun espazo de máxima seguridade. Foi un dos moitos roubos do século que haberá neste século. Se o obxectivo son valiosísimas xoias e coa policía francesa polo medio, a referencia casi inconsciente e inevitable. O inspector Clouseau deste caso non é inspector, senón fiscala, a de París, Laure Becquieu. Tras unha investigación con varios arrestos, finalmente mandou a prisión provisional a 4 sospeitosos. As xoias aínda non foron recuperadas. Sobre as 9:30 da noite do 10 de outubro do ano pasado, 4 homes chegaron en moto a un lateral do Museo do Louvre. Valéndose dun guindastre, subiron o balcón do segundo piso onde está a Galería de Apolo. Cortaron o vidro con radiais e entraron mentre soaban as alarmas. En 7 minutos, o tempo que ameazaban os gardas de seguridade, arramplaron coas xoias que puideron. Foron 9, expostas en simples vitrinas de cristal. Unha tiara, un colar e un pendente de zafiros dunha raíña de Francia, un colar e pendentes de esmeraldas da segunda esposa de Napoleón, e 2 broches e unha tiara da emperatriz consorte española Eugenia de Montijo. Dela tamén levaran a súa coroa, pero caeulles na accidentada fuxida quedou danada. O botín está valorado en 88 millóns de euros. Curiosamente, a xoia máis valiosa de todas, valorada en máis de 52 millóns, o diamante rexente, nin o tocaron. É o que ten non facer as cousas sen a suficiente premeditación, como ir ao súper sen a lista da compra. Hace o mesmo fallo. Sí, el mismo. En Francia, que se converte no primeiro país europeo en prohibir o acceso dos menores de 15 anos ás redes sociais. Serán as plataformas e non os pais as responsables de limitar e vixiar que a norma se cumpre. A preocupación polo impacto das redes sociais na saúde e na seguridade de nenos e nenas espállase polo mundo. Francia segue os pasos de Australia e convértese no primeiro país europeo en prohibir o acceso a menores de 15 anos. A norma entrará en vigor en setembro. A responsabilidade non recae nos pais, senón nas plataformas. Terán ata finais de ano para eliminar as contas abertas por adolescentes.
Je pense qu'il y a du positif comme du négatif. Ten cousas positivas, pero tamén negativas, di este rapaz. Nas redes hai moito contido interesante para aprender, pero tamén outro que pode incitar ao suicidio. España ten en trámite a súa propia lei para limitar o acceso dos menores ás redes, unha medida que moitos non ven mal. Me parece que sería unha buena idea que en España tamén se hiciera, porque hai que proteger a los chicos. Sería lógico limitar un pouquiño a idade que teñen acceso os menores. Aínda que outros abogan por unha lei menos restrictiva. Están desprotegidos, quizás la prohibición total es un poco excesiva. Complicado, entiendo lo que hace Francia, pero es verdad que prohibir al 100%... Pero incluso a lei francesa ten excepcións á prohibición. Os menores poderán seguir tendo acceso a enciclopedias en liña e proxectos digitais educativos. Tamén poderán usar YouTube e WhatsApp, pero só para visualizar vídeos ou compartir mensaxería. Estamos de novo en Galicia. Marisol Soengas foi investida doutora honoris causa pola Universidade da Coruña. Soengas é unha autoridade mundial na investigación do cancro de pel. Naceu en Agolada e desenvolveu parte da súa carreira nos Estados Unidos. Desde 2008 é directora do grupo de melanoma do Centro Nacional de Investigacións Oncolóxicas. Hai negocios que se daban case por perdidos e resulta que non. As tendas de teas, esas que herdamos dos nosos avós, están en auxe e o curioso é que non é tanto por nostalgia, senón polo impulso que reciben da xente moza. O negocio das teas deu a volta. Quen entra hoxe nunha mercería xa non busca só tea barata. Esto mejor, eso mejor, esto mejor. Hai colores, ¿sí? Pero eso mejor. O sector vive un cambio impulsado pola sustentabilidade e o fai no ti mesmo. E o que triunfan son os tecidos naturais e exclusivos que non se atopan nas grandes superficies. Esto está todo cosido, cada piedra va toda y es cristal, podía ser plástico, ¿vale? E es traballar un pouco, pues eso, calidades. Sabe no ben Fernando que leva máis de 30 anos entre teas. As modistas de toda a vida seguen sendo as súas clientas fieis, pero agora comparten mostrador con outro público. Sobre todo de xente moi xoven, e nenos, homes, tanto homes e mulleres, pero hai moito home. E moito diseñador traballando no mundo textil, ou por lo menos metiéndose no mundo textil. Ahora tengo una máquina de coser y empecé ahí a hacer cosillas, pero todo sin saber, no tener ni idea, vamos. Y bueno, me gusta, la verdad es que me están gustando mucho las telas. Pero ollo, porque non calquera serve. Por iso, se hai algo que o cliente tamén valora, é o trato experto. Teñen que ter unha calidade para traballarlas. É importantísimo. Eso é a diferencia de traballar unha boa tela ou unha mala tela. O acabado, como se traballa, como se cose, como plancha. Eso é a diferencia. E esa mesma diferenza é coa que seguen tecendo o seu propio futuro. Os océanos son o soporte vital do planeta. A loita contra a contaminación e o aumento da temperatura do mar son dúas cuestións clave que motivaron o Pacto polos Océanos, unha estrategia da Comisión Europea en favor duns océanos sostibles que xeren unha economía azul competitiva e comunidades costeiras prósperas. Son o maior ecosistema do mundo. Sabemos que nos océanos habitan case 1 millón de especies, que aportan alimentos, medicinas e combustibles, e que teñen unha función básica para a vida na Terra. O 70% da superficie do planeta está coberta de auga de mar, de océanos, non? E o maior aporte que ten esa superficie é o oxígeno que vai á atmosfera que todos os seres vivos, non solamente nós, sino todos os seres vivos o necesitamos. Entón, esa é a principal. Esa función esencial dos océanos está en perigo pola contaminación, o cambio das condicións ambientais e a acidificación. Por iso Nacións Unidas fala de emerxencia oceánica nos seus obxectivos de desenvolvemento sostible. Compre cooperación internacional e sensibilidade social. Pero non solamente concienciación personal das persoas, sino dos poderes públicos, de todos. Saber que isto non o podemos tirar ao mar, hai que buscar, pero a veces simplemente por razóns económicas. Sale máis barato tirar ao mar que facer todo un proceso de destrucción deste produto. Os océanos tamén son unha riqueza económicamente. A pesca emprega 57 millóns de persoas en todo o mundo e a industria do turismo marítimo xera 117.000 millóns de euros. Esa idea de conxugar
Sostibilidade Ambiental e Económica impregna o Pacto dos Océanos da Comisión Europea, que cristalizará o ano que ven nunha lei dos océanos. De volta en terra firme, dúas imaxes. A primeira esta, un touro de 900 kilos entra á hora do almorzo nun bardo rural de Ripollés, en Xirona, e non para ata o fondo, ante a sorpresa e os nervios da clientela. Con toda a tranquilidade, o camareiro do bar fíxolle fronte e o animal recúa. Non houbo danos materiais nin persoais e o touro saíu inmediatamente por onde entrara. Ao parecer, despistouse do rabaño fuxindo da calor. E outra imaxe na Rioxa, nada menos que desde 1603, os máis arriscados de Anguiano nesa comunidade enfrontan durante toda unha semana a danza dos zancos de interese turístico nacional na honra da Virxe. Mais que a danza ancestral son acrobacias para baixar unha costa empinada sobre zancos de medio metro como símbolo de valentía e fachenda para a comunidade. Esta noite na Coruña actúa unha superestrela. Aitana, a superestrela do Mundial, actúa no Coliseum presentando a súa xira Cuarto Azul. Queda pouco máis dunha hora para que saia ao escenario. Andrea Otero, como está o ambiente por aí? Pois moito ambiente, pero xa dentro, onde falta moi pouquiño para que comece o concerto, un concerto pero que as entradas están esgotadas dende o mes de outubro. Moita xente incluso leva días acampando aquí fora do Coliseum para coller sitio en primeira fila e poder estar o máis preto posible da súa artista favorita, de Aitana. Na roupa vemos sobre todo a cor azul, isto é en homenaxe ao seu último disco, Cuarto Azul, que presenta hoxe aquí nesta xira aquí na Coruña. De feito, un dos momentos máis agardados da noite vai ser cando sone Superestrella, unha canción que xa é todo un icono, un himno do país grazas a este último Mundial. Grazas, Andrea. Máis de 200 pezas do Museo Británico recalaron en Santiago para nos descubrir as tan descoñecidas culturas de Oceanía. Forman a exposición Voces do Pacífico, innovación e tradición que se pode contemplar ata o mes de novembro na Cidade da Cultura. O futuro está conectado ca nosa memoria, di un artista maorí que nesta obra chamada Océano Embotellado 2123 quere animarnos a dar un paso atrás. É unha máis destas voces do Pacífico, o océano máis grande do mundo. Nos normalmente pensamos máis nas culturas que temos máis próximas, sobre todo a cultura mediterránea ou a atlántica, e non somos conscientes de que fai moitísimo máis tempo en Oceanía xa había seres humanos, homes e mulleres, capaces de atravesar navegando un océano enteiro. Navegantes pioneiros, expertos, Oceanía é culturas moi variadas. Hai alá máis de 1800 culturas, precoces culturas. Foron culturas especialmente sofisticadas que fai 20.000, 30.000 anos xa desenvolveron modos de vida complexos. Con alardes temperáns de habilidosos tecedores. Este manto de seda e algodón é pauagua, que significa forza, perseverancia. Esta armadura teceron inteira en fibra de coco durante milleiros de horas. E unha rede simbólica trenzaron con cabelos humanos. Evoca o heroe do Pacífico, Maui. O que fixo no seu momento foi, segundo a mitoloxía, deter o curso do sol cunha rede que estaba trenzada cos cabelos da deusa Hanna. Son máis de 200 tesouros da colección do Museo Británico que recalaron en Santiago para nos abrir Oceanía. O fotógrafo dos espidos colectivos estará este sábado en España. Spencer Tunick escolleu Gran Canaria para unha das súas instalacións humanas. Así chama a estes traballos artísticos. Conta que será unha das súas intervencións máis significativas que elixiu Canarias porque a paisaxe volcánica terá protagonismo na mensaxe de liberdade, de igualdade e convivencia que quere proxectar. 500 voluntarios van participar nesa sesión de fotos. O seu traballo é fácil, non teñen que levar moita cousa. Ata mañá. It will astound you. And I need your loving.
the sun.